Láncara acollerá a finais do mes de outubro a entrega do premio Ramón Piñeiro Facer País. A 17ª edición foi presentada na Diputación, onde se subliñou que, malia non ter unha dotación económica, acadou relevancia polo peso dos homenaxeados. O premio ten certa sola, non? Porque foron os premiados que enlideron desde Isaz, bueno, Agustín Fernández Pan, Monte do Veciño, o Avelino Pousantelo, bueno, calquera deles que contemos por aquí. Tan decididamente estuveron a traballar pola cultura e polo desenvolvemento e o reconhecemento da lingua e da cultura galega, non? Pero o premio convocado pola Asociación Val de Láncara co apoio da Deputación e de diversos colectivos vai máis aló do aspecto cultural. Porque a Láncara é importante, porque nos dá o prestigio, nos dá a conocer como concello, aparte do que é o premio en sí. E depois ten un entorno, máis un entorno moi bonito, ca Ponte de Carracedo como símbolo deste premio. Porque representa un escaparate enorme das grandes potencialidades, tanto patrimoniais como paisaxísticas que ten o concello. Por lo tanto, tamén é un pouco unha apertura do concello a toda Galiza en xeral. O premiado desta edición sairá das propostas que cheguen á asociación ata comezos de outubro.